En representación da Feria de Santiago, benvidos a todos. E o primeiro que teño que agradecer tanto ao autor, Ricardo Rosada, como a editorial, por contar con nós para facer esta presentación. Para nós é unha honra participar na presentación dun libro en homenaxe de la biografía. Bueno, despois había que falar se é biografía ou é máis, que penso que é unha biografía de autor Ianxeiro Manuel Antón. A miña presencia aquí, estou aquí porque o noso presidente dixo que quería que estaré, pero bueno, aquí está Salvador García Bato, o Banco, que nos honra tamén a súa presencia. A culpa de que esteu aquí falando Manuel Antonio non é este señor, Ricardo Rosada, que se un libro de materias, autor, responsabilidade, eu tuve unha sorte de cando reincorporei no ensino, que hai un instituto, o Feliz Núñez de Rianxo, tuve moita sorte de conocer aquí a Ricardo e outros compañeros que aquí están. Teño unha vinculación especial con Rianxo, por esa razón, por unha pequena razón familiar que comentaba outro día con Ricardo, que falábamos do libro. No libro falase de un conflicto laboral dos mariñeiros de año 1917. Meu avó, Luís Porteiro, que era das Irmandades da Fala, era abogado tamén, foi ali a defender os mariñeiros e acabou detido. Todo sempre que vinha a casa, cando era pequeno, falabase de Rianxo, sempre salía política. Donde detuvieron a tu abuelo? Era como Rianxo acompañado desa economía. Bueno, pasando de cuestións de referencias personales, falando do libro, teño que decir que a mí escribo que sorprendeu-me moito, porque non, para mí, non é unha biografía uso, é máis ben, se me permite Ricardo a expresión, que hace un análisis psicolóxico profundo de Manuel Antonio a través da súa vida, da súa obra, das súas relacións coa súa familia, cos seus amigos, con Dieste, con Estrao, con Risco, con todo. Explica moitísimas cosas e explica moito, non entende mellor, creo, a súa poesía despois de Deste. Bueno, eu xa non falo máis e deixo a palabra pasamos a palabra Moi ben, boas tardes, moitas gracias por acompañarnos na presentación desta biografía de Manuel Antonio subtitulada Vida e Misterio dun poeta galego, que tivemos o prazer e a satisfacción de poder publicar na Editorial Galaxia. A culpa de que este acto, que creo que os actos do Ateneo normalmente son as 8, se adiante media hora en miña, porque eu, como me movo nun guío e me movo no tren, pois teño que coller despois, e para non andar moitas carreiras, pois se adiantou un pouquinho por ese motivo, así que les agradezo especialmente a diferencia de alterar os seus horarios e a chegarse ata aquí hoxe. Estamos diante dunha biografía dun poeta que, ademais, quixemos poñer a dedo no subtítulo o oficio de poeta, dun poeta galego, e escrita por un profesor de filosofía que, ademais, tamén, ademais de biógrafo, é narrador. Ten un libro de relatos publicado no 2005 titulado O xenio da chuvia e o ano pasado publicou a súa primeira novela, Bótame deste mar fora. É dicir que se trata dunha persoa que, en principio, está moi familiarizado co pensamento, pero que tamén está na literatura como parte interesada, é dicir, como autor. Non só se trata dun estudoso que se achega a obra dun poeta, sino que é un literato e filósofo que intenta, a través dunha biografía, escribir unha vida dun poeta galego. E, ademais, dun poeta galego que é, nin máis nin menos, Manuel Antonio. Hai un momento o poeta Salvador García Bolaño, que nos acompaña aquí hoxe, ademais de outros poetas que hai na sala, pois falaba de
destacar a obra do poeta, que é o poeta, porque Manuel Antonio, como di o subtítulo da biografía de José Ricardo Losada, é tamén un pequeno misterio, un enigma, non? Un enigma que ten que ver con ese oficio de poeta, e un enigma que ten que ver ca súa posición no que é a historia da literatura galega, porque é o epítome do que son as vanguardias e, por tanto, da idea de poesía como cousa autónoma, como obra autónoma, é dicir, como algo, un poemario é algo que non necesita do autor, nin do contexto, nin nada máis que as palabras que forman parte dele para ter entidade. Esa idea da poesía a partir de Mallarmé, se cada xa hai algo iso antes, é o que representa Manuel Antonio na historia da literatura galega, se eu non a interpreto mal. Manuel Antonio é o que escribe ou coescribe o manifesto máis alá, e é o que parece ser que en parte a través de Risco, segundo estudou Antón Figueroa nun libro Lecturas alleras, que tive a fortuna de poder editar en uns anos no Sotelo Blanco, parece ser que Vicente Risco exerceu aí un pouco de función de ponte entre determinados contactos, sobre todo franceses, que tiña o Risco, e estes xoves, estes mozos que se dedicaron a comenzar do século XX a escribir poesía aquí en Galicia, nomeadamente Manuel Antonio. Estamos, pois, diante dunha figura que non é só pola súa obra, pero que ten como símbolo un máis alá, un engadido, que diríamos hoxe, sin asociar o valor a unha cuestión puramente económica. Entón, escribir unha biografía de Manuel Antonio, penso que é unha responsabilidade grande, non sei se tanta como a de escribir unha biografía de Rosalía de Castro, pero, bueno, aproxímase a iso. Entón, desde ese punto de vista, creo que hai que agradecer a José Ricardo Losada esa valentía por achegarse á vida do poeta Manuel Antonio e intentar esclarecela desde o seu punto de vista, porque creo que aí tampouco é unha cousa que penso que se vencella a vocación literaria do autor, que a biografía, mantendo o rigor de certa objetividade no manexo da información, tamén nos dá unha visión da vida de Manuel Antonio, pois que ten unha intencionalidade, non se trata de unha biografía puramente neutra, non? Hai unha orientación, hai unha interpretación da vida, como en toda a biografía, e, por lo tanto, hai unha vocación de orientar ou de guiar na lectura da vida do poeta Manuel Antonio. A cuestión non é menor. Había un crítico francés no século XIX, era un tocayo grego, por certo, Charles Agustín Saint-Hilaire, que defendía que para facer a crítica literaria dunha obra había que coñecer a vida dos autores, xa que a vida dos autores e das autoras, naquele momento máis ben dos autores, por desgracia, había iluminaba a súa obra. É dicir, para poder interpretar a obra dun autor ou dunha autora, segundo Saint-Hilaire, había que coñecer a vida dese autor. Sin coñecer a vida do autor non teríamos capacidade de arrancar a obra na súa totalidade. Contra esta concepción que durante o século XIX Saint-Hilaire era un gran crítico da literatura francesa durante gran parte do XIX, contra esta concepción da literatura revelouse un señor máis miúdo que logo se fixo ben coñecido, que se chamaba Marcel Proust. Marcel Proust escribiu un libro que
que se titula Contra Saint Bert. É dicir, que é un libro contra a idea de que a vida explica en gran parte, non totalmente, pero sí en gran parte, o que é necesario para comprender a obra dun autor, dun poeta, dun novelista. Proust rebelouse contra isto, non? É dicir, Proust o que decía era o contrario, que foi o que fixo el, que para conocer a vida do escritor primeiro hai que ler a súa obra. É dicir, a inversión feita na recherche pois é o reverso da obra, do traballo crítico de Saint Bert. Entón, eu aquí unha primeira pregunta para logo, cando o noso autor interveña, sería se cadra isto, que relación hai desde este punto de vista, si esta obra, si esta biografía de Losada é semberiana ou é proustiana? Habería que verlo, non me quero pronunciar nesta cuestión. E logo salientar o libro que presentamos hoxe dúas cuestións, e dúas páxinas, simplemente. Con dúas páxinas que se lean deste libro xa pode introducirse nel con unha boa bagaxe. Unha é a páxina 95 e outra é unha das últimas páxinas que é onde está o índice. Os índices normalmente nos libros teñen a súa importancia, por iso é cuestión de poñelos. A páxina 95 é unha cita, en parte, creo que é unha carta de Don Antonio, unha declaración de Don Antonio que di: eu teño unha eternamente inqueda alma de aventureiro. E o autor, Xosé Ricardo Losada, di: é unha frase que repite moito desde mozo. O que menos desexa é a vida religiosa da familia da nai ou a vida comercial do pai. Pero, digámoslo desde o principio, estamos na página 95, non é un aventureiro. A prova máis evidente, dos puntos, é conclusivo. Os biógrafos temos moitas dificultades para atopar feitos non rutineiros na súa vida. É dicir, que estamos diante da vida dun poeta que o biógrafo sitúa dentro do que poderíamos denominar normalidade. Aquí hai unha contradicción, ou aparente contradicción, entre o que é o poeta, que na concepción máis decimonónica, ou incluso na concepción kantiana, sería un xenio, ou tendería a ser un xenio, é dicir, no sentido de modelo. A obra do poeta é un modelo para os poetas que venen despois. No caso de Don Antonio isto é absolutamente obvio. E, por outra banda, segundo defende o biógrafo, tamén estamos diante dunha vida dun home normal, dun home corrente, que a pesar das arelas de aventura e de trascender os ámbitos familiares, tanto a través dunha profesión como é mariño, como a través da propia oficio de poeta, pois, a pesar de querer trascender iso, parece, o que esta biografía nos propón, que se trata dun home, non vou decir mediocre, pero sí que leva unha vida bastante corrente agás a cuestión do traballo mariñeiro, non? Que quizás é o que lle dá outra faceta. Entón, isto parece moi importante, porque entre a concepción kantiana do artista como xenio e a concepción moderna, estamos falando de Don Antonio, estamos falando do século XX xa, e a concepción moderna, hai un paso que se cadra Don Antonio é moi útil para apreciar, e é o paso do artista como xenio, que temos, por exemplo, a Goethe, ou a Robaire, do artista como xenio ao artista como home normal, ou máis ben o contrario, o home ou a muller normal como artista, que é a gran conquista da modernidade xerónica, non? Do que se denomina posmodernidade ou
tal modernidade. É dicir, que cada individuo, cada suxeito, pola propia liberdade da que goza no tempo contemporáneo, pode chegar en potencia, pode ser artista, pode ser poeta. E Manuel Antonio creo que nos sitúa, sobre todo a través da lectura de Xosé Ricardo Losada neste libro, nesa transición entre o xenio, o artista xenial kantiano, que defende Kant na crítica do suizo, o que explica Kant na crítica do suizo como modelo, e a concepción do home corrente, da muller corrente, como artista, que podría ser tamén, por poner outro caso, Nietzsche, que tamén era artista, veremos que compoñía, que escribía poemas, además de ser filósofo, e, por outra banda, un escritor moi recente, que é Karl Ove Knausgård. Non sei se o coñecen, que é un escritor noruegués que escribiu unha sextaloxía na que escribe non unha autobiografía, sino unha especie de biografía ficcionalizada de si mesmo, que se titula, ademais, A miña loita. É dicir, a loita do home moderno ou da muller moderna calla por chegar a ser artista. E, de feito, o que conta nesta sextoloxía Knausgård é a súa loita, e aí fai unha inversión co libro de Hitler, que tamén se titula A miña loita, hai que lembralo, e aquí é o contrario, é dicir, o home corrente que chega a ser artista. E iso que conta Knausgård nesa sextaloxía. Entón, creo que Manuel Antonio está no medio, en media res destas dúas posicións, e por iso é unha figura, aparte de por outras moitas cuestións que eu non vou entrar, que creo que ten un interese singular, que nos sitúa entre o sublime do xenio e a visión liberal para uns ou revolucionaria para outros da arte contemporánea. É dicir, que sería, por un lado, unha parte do sublime e, por outra, unha parte da vida cotiá exaltada xa como obra de arte. Hai cuestións, hoxe en día, por exemplo, a relación que temos coa música, que hai muchísima máis posibilidade que en outras épocas, ou, por exemplo, a cuestión das tatuaxes, que é a posibilidade de facer do propio corpo casi unha especie de obra de arte. Un pouco vai nesa tendencia de querer situar a aventura vital de Manuel Antonio. E logo, a outra páxina, o índice, que ilumina non só o fio conductor do libro, senón un motivo principal de toda a biografía, pero máis no caso da biografía dun poeta moderno, que é a idea do eu. Porque, como decía hai un momento, a obra do artista moderno, a diferencia tamén a do xénero, pero sobre todo do home ou muller normal moderno, é que a súa vida fai unha obra artística. É dicir, está aí o que se chama a autopoiese, a autocreación. O home e a muller moderna se crean a si mesmos. E entón, eu creo que aquí, na vida de Manuel Antonio, hai esa intención de crearse a si mesmo, pero que parece, según a interpretación de Losada, que esa intención queda non completada, digamos, se eu non me engano na lectura. E no índice, ao ler os títulos dos capítulos, vemos que esa autopoiese, que é a creación, a elaboración do propio eu, que é o que fai o poeta escribe a súa obra e reedifica o seu eu a través da palabra escrita. Produce unha obra que é, en parte, el mesmo, ou ela mesma. Os capítulos todos empezan co pronome eu. Eu non quero ser grego, eu son amigo de Baudelaire, eu amo a muller que non coñezo, eu teño instinto de folganza, eu son autopoiese per se, eu teño alma de aventureiro,
Eu non son español, son galego. Esta sería outra faceta de Manuel Antonio que cada despois o autor entra nela. Eu non quero imitar nin ser imitado. Eu nunca tive empresa en rematar as prácticas. Eu cacheaba todos os segredos das miñas mans baldeiras e, finalmente, eu estou axeonllado tamén. É dicir, que estamos diante dunha auténtica biografía, que é a escritura dunha vida, a escritura dun eu. E hai ese paralelismo no propio libro, o paralelismo que se dá na obra literaria. Cando falaba antes de Saint-Beuve e de Proust, aquí tamén acontece iso. Por unha banda, a vida escrita de Manuel Antonio e, por outra banda, a obra do propio poeta. Cales son as relacións entre estes dous polos e como se poden dilucidar? Iso os lectores, as lectoras e o propio autor e a crítica son os que teñen que dicir. Por a miña banda, nada máis. Moitas gracias. Bueno, boa tarde. Sempre empezar con a cita. Están sempre as citas. Decía Juan Ramón Jiménez que os lectores e os aficionados á poesía son unha inmensa minoría. Digo aquí hoxe distingo dúas inmensas minorías. Supoño que algúns que me coñecen son personas que lle gusta a poesía, que gusta a literatura, e implica unha inmensa minoría que é importante e é fundamental, porque fundamentalmente este libro sobre un poeta. Ao mesmo tempo está a inmensa minoría dos amigos, familiares, de André, o meu sobrinho, o meu sobrinho, que tamén son outra inmensa minoría. E nos dous casos só quixera subliñar unha cousa, que non digo inmensa minoría, e digo inmensa, que pode parecer un paradoxo, non é un paradoxo porque evidentemente inmensa o todo desde o punto de vista non cuantitativo, sino desde o punto de vista cualitativo. Quero decir con isto que non estaría demasiado, estou completamente convencido de que estea así. Quería agradecer tamén, primeiro, o Ateneo, a invitación, o trato que me deron, a recepción, un grandón en persona, pues, a oportunidade que me dan de estar neste auditorio en Santiago. E pois tamén quería agradecer a editorial Galaxia, que eu me recordo cando me chamaches en decembro, Carlos, que primeiro pensei, cando me dixetes que a editorial Galaxia quería publicar o libro de Manuel Antonio, foi o Faustino de Romero. Por qué? Porque Faustino de Romero, que difícil unha biografía, realmente non publicada, estivo muitísimos anos intentando publicar en Galaxia, e eu que non conseguiu, creo que segundo comentou un día Santos, que tamén estará aí, segundo comentou Santos un día, que tiña certa tibia con Ramón Primeiro, que non daba conseguido publicar en Galaxia. Entón, de alguma forma, foi unha especie de reconciliación con Galaxia a través de Faustino. Non estou moi agradecido, espero que non sexa a última oportunidade que temos de colaborar. En relación á biografía, por que esta biografía de Manuel Antonio? Fundamentalmente porque eu son marianxo, fundamentalmente porque Manuel Antonio para mí foi sempre un enigma, tanto a nivel personal, a nivel psicolóxico, como a nivel poético. Eu teño dito moitas veces, ainda me din a veces, non a próxima de Castelao, a próxima de Rafael, non creo. E non creo fundamentalmente porque, para que para mí sería un orgullo probablemente ser capaz de completar a biografía dos 4 grandes viaxeiros, teño que reconocer que o meu interese fundamental polos nas biografías é de carácter psicolóxico, como moi ben apuntou Antonio. O meu interese fundamentalmente é a psicología. E teño que reconocer que, así como Manuel Antonio e Faustino de Romero eran dúas personas que psicolóxicamente me supuñan ese enigma, non esa interrogación, ese problema que eu quería descifrar, Castelao e Rafael Dieste, curiosamente, porque desde o punto de vista, digamos, intelectual, teñen un poderío e unha forza maior que Manuel Antonio e Faustino de Romero. Como lle falta ese carácter psicolóxico, enigmático da súa vida, eu creo que Castelao e Rafael Dieste son dous poetas ilustrados e psicolóxicamente pouco interesantes. Desde o meu punto de vista, que é unha afirmación parcial. Manuel Antonio, porén, tiña muitísimos problemas, eu creo que de 4 a 4, que foi a miña aproximación, de facer antes a obra de Manuel Antonio, que a
sempre me dou a impresión que, ao principio, eu lía aquilo, lía Carracato, lía ortonómicas, lía radiogramas, lía circunmeridianas, palabras que me parecían muy grandes, con 15, 16, 17 anos, que non entendía, que me parecían, en principio, falsas, pero ao mesmo tempo había como unha autenticidade inmensa no que lía. Tiña unha doble sensación. Por un lado, unha persona que me marcaba unha enorme distancia, e por outro lado, unha persona que creaba unha atmósfera que me recollía e que me decía: este home é sincero, estaba dicindo algo sincero, algo íntimo, esa atmósfera dime, e era o que realmente me chamaba a atención. Como un mozo de 22 anos, 23 anos, que é capaz de crear unha atmósfera tan complicada, tan difícil, desde o meu punto de vista, nunhas circunstancias como a de Rianxo. E foi un pouco o que foi disparando todo o proceso de investigación. Evidentemente, non se pode escribir unha biografía se non hai acceso, digamos, ás fontes. Fundamentalmente, eu creo que as fontes fundamentales de unha biografía é o epistolario. No caso de Manuel Antonio todavía máis, o epistolario estaba publicado de unha forma non completa, faltaban muitísimas cartas, e houve que esperar rapidamente hasta aí 2, 3, 4, 5 anos, e que agora temos a poesía completa, temos a prosa completa, temos o epistolario completo. E a partir de aí, evidentemente, toda unha serie de suxerencias, toda unha serie de hipótesis que eu estuve manexando durante muitísimo tempo, simplemente como hipótesis de traballo que eu tiña, que a veces eran contradictorias, a veces eran contradictorias. En canto empecé a ver o epistolario, eu empecé a sentir que o Manuel Antonio, ese bloque monolítico de Manuel Antonio como unha persona, a visión que se tiña non era a minha visión, e non concebía para nada a minha visión, e foi un pouco cando empecé a tirar do filo da biografía. Despois, si queres, entramos un pouco nos problemas máis concretos, a ver que tempo temos nos problemas máis concretos. Pero antes de entrar no contigo, eu creo que é moi importante para a todo isto que iba a decir antes. Si algúns de vos xa destes o libro, se tenes alguna pregunta que facerme, interromperme, eu encantado e así tamén rompemos un pouco a dinámica da charla, eu encantado e contestamos facendo moito máis ameno, moito máis interactivo, como se di agora. Entón, o que é moi importante, eu creo, antes de situarse en calquera tipo de libro, en calquera tipo de relación persoal. Eu creo que é moi importante antes de ver un libro, sobre todo unha biografía, eu estuve tamén investigando sobre Faustino Nogueira Romero, e a veces atopaba-me, entrevistaba as personas, e dei-me conta moi rapidamente de algo que sabía teóricamente, pero que nunca apreciara desde un punto de vista práctico, e era que antes de, cando falas con unha persona, cando lees un libro, tens que saber desde onde se fala. É moi importante saber, desde o meu punto de vista, desde onde se fala. É dicir, quen é o que se fala e desde que plataforma, desde que lugar se fala. Sí, un pouco, todo iso relativiza moito. A visión dun mesmo feito depende moito de desde onde fala, desde a perspectiva. Sí, se eu escribo de fronte, se eu escribo desde atrás, se eu escribo de un lateral. Entón é moi importante saber desde onde fala o autor. Entón, se me permitides, eu vou facer así algúns apuntes, algúnas sugestións que me parecen importantes para saber desde onde falo eu nesta biografía. Parece algo fundamental e absolutamente necesario para entender ben a minha visión de Manuel Antonio, que é, como ben recalca Carlos, a miña visión personal. Entón, teño aquí anotadas algunas cousas que me gustaría comentar nese sentido, no sentido desde onde enfoco eu a Manuel Antonio. O primeiro que teño escrito aquí é que non é a biografía, nin pretende ser, evidentemente, nin definitiva ni canónica. Baixo ningún concepto, todo o contrario. Isto é unha biografía completamente aberta. Manuel Antonio, como diría Demócrito, agora son átomos perdidos polo universo, que nunca máis se van a volver a reconstruir e que non vamos ser capaces de reconstruir. Eu non intento facer unha fotografía de Manuel Antonio de moitísimos anos. Hai aquí, en Manuel Antonio, como non podía ser de outra forma, hai as miñas experiencias, hai as miñas lecturas, hai a miña visión do mundo, e, por tanto, eu non intento fixar para nada a Manuel Antonio. Simplemente, e isto creo que debe ser a función de toda a biografía, como de todo o libro, o que intento é establecer un diálogo, primeiro con Manuel Antonio, evidentemente, eu establezo un diálogo con Manuel Antonio. Manuel Antonio ni siquiera se coñecía a sí mesmo, como eu non me coñecía a sí mesmo. Unha descripción de mí mesmo feita por diferentes personas é evidentemente diferente. Fixar iso é absolutamente imposible. Eu, desde logo, non sei se o consigo. Intentei que quedaran moitos cabos abertos, quedaran moitas posibilidades de interpretación abertas. Hai partes nas que estou máis contento con a miña interpretación, e outras partes coas que estou prácticamente seguro que era así. Pero en ningún caso é unha visión monolítica, ni intenta fixar unha visión definitiva de Manuel Antonio.
A segunda cousa que quería decir, tamén moi relacionado con esta non é unha biografía de especialista. Isto non é un estudo, a mí non me gustaría que isto se interpretase como un estudo de Manuel Antonio, é unha biografía de lector. E como lector é un diálogo con Manuel Antonio, como lector eu non sou un especialista, pero eu considero que hai incluso nestes momentos personas que teñen máis datos, que saben máis sobre, que teñen máis datos sobre Manuel Antonio para mí. Outra cousa é datos, información, coñecemento. Entón, é unha biografía de lector, e iso é moi importante, porque ese diálogo é un diálogo sempre aberto. Eu non intento fixar a Manuel Antonio nun sentido académico. Non teño nada, evidentemente, contra os estudios académicos, parecen necesarios, pero non é ni muchísimo menos a miña visión. Un recordo que decía que a poesía nas aulas, e eu non sei se isto é certo ou non certo, non teño experiencia agora de como se trata a poesía nas aulas, a poesía nas aulas é como unha borboleta disecada. E esta borboleta disecada o que intenta mostrar non é o bo creador do poeta, senón o fracaso do poeta. Non sei se iso é moi justo, é unha visión que teñen algúns, non sei como está explicando, pero se iso fose certo, acerto plenamente non que eu intento. Non intento disecar a borboleta que pode ser a poesía de Manuel Antonio, intento explicar ou seguir o que é o bo creador de Manuel Antonio. E para iso é absolutamente imprescindible entrar na psicología do autor. En terceiro lugar, un tema que tamén me interesa a mí, e tamén está moi relacionado con eso, pero creo que é moi importante especificarlo, é o tema da verosimilitude. Eu non busco a certeza, non busco a correspondencia entre o que eu escribo e a figura real de Manuel Antonio histórico. Está absolutamente perdido, e sería pretencioso, absurdo, inxenuo, inocente, que eu pretendese tal cosa. O que intento ser verosímil, dar un personaje, un poeta verosímil naquelas circunstancias. E quero facer unha puntualización tamén, porque a veces juntamente con as súas susceptibilidades, e a veces defines esta biografía como se definiu a Faustino Romero. Creo que a Faustino Romero si que era unha biografía moito máis literaria. Defines esta biografía como literaria, que non tiene nada en contra, e é certo que é unha biografía literaria, pero non unha biografía literaria, incluso non me molesta se se opón literario ao documental. Podo entenderlo perfectamente e dentro dese equipo podo entender e contextualizar esa afirmación. O que me molestaría é que si asociamos consciente ou inconscientemente literario con incerto, ou con falso, ou con ficticio. Non é máis verosímil, ni máis verídica unha biografía documental que unha biografía, digamos, de feitos, que unha biografía de interpretación. Para nada. Explícome rapidamente, bueno, non sei se isto parece unha clase de filosofía, pero estou falando desde onde escribo e é sobre filosofía, entón, me encanta me explicar. Que quero decir con isto? Os feitos existen, evidentemente, tampouco nos vamos a tener aquí entón demasiado filosófico. Os feitos existen, pero os feitos son interpretacións. Que quero decir con isto? Que unha persona que se documenta selecciona os feitos. É imposible poñer nunha biografía todos os feitos. Hai unha selección. A selección sempre é interpretación. E é subjetivo. En segundo lugar, os feitos podense poñer un marco ou outro marco, o cal é tamén de interpretación. E en terceiro lugar, os feitos dependen de como se secuencia. O lector nunca ten acceso a eso. Por tanto, o lector sempre ten que dar por suposta a credibilidade do biógrafo. Desde este punto de vista, eu creo que a biografía literaria, por lo menos nas intencións, sería moito máis verídica, no sentido, por exemplo, de que, vou poner un exemplo para non quedarme únicamente na teoría. É unha polémica, ou sempre unha polémica, bueno, que está bastante resolta, en principio, sobre se Manuel Antonio era anarquista ou era nacionalista. Non hai ningún tipo de dúbidas, Manuel Antonio toda a súa vida era unha vida dun poeta nacionalista. Non hai ningún tipo de dúbida está completamente documentado e todo o exercicio práctico, explícito e ideolóxico de Manuel Antonio é nacionalista, islamista e independentista. Pero hai evidentemente dúbidas sobre cal era a súa relación con o anarquismo. Eu podo contar que era nacionalista e que en un momento determinado pola crise da dictadura de Primo de Rivera ele empeza a decir que estou afincando as miñas ideas
anarquistas, prescindiendo, por exemplo, de que neste di que antes de ser nacionalista era anarquista. Se eu prescindir ese dato, non conto a secuencia como foi realmente, estamos menoscabando a importancia do anarquismo de Antonio. E ese dato é prácticamente moi vinculado. E ese dato condiciona moito debate. Porque a parte que Manuel Antonio no 93 non di vou a facer anarquista, di estou me afincando nas miñas ideas nacionalistas. E se fai afincar correctamente o que está dicindo Manuel Antonio é que iso xa interesa. Non renuncia en ningún caso ao nacionalismo, porque hai cartas posteriores na que ele sigue sendo nacionalista. Pero quero decir con isto, que se non contamos os feitos na secuencia apropiada, se os seleccionamos e manipulamos de forma que estamos dando unha impresión falsa, anda, esa é a biografía documental. Sí, será un pouco o que quería decir. Eu intento, por exemplo, insisto, intento ser abogado por lector. Eso pode ser a seguridade, pode equivocar, pero intento ser abogado por lector. Por exemplo, eu digo que Antonio tiene unha relación especial de amor con nadie, evidentemente non hai unha relación de odio, unha relación moi especial, amor-odio en determinadas circunstancias. Pero sempre para defender as minhas tesis, eu nunca escondo as cartas nas que Manuel Antonio critica desaforadamente a nadie, que chama incluso fundamentalista, que para nada, en ningún caso, todas as tesis que eu defendo están sempre apuntadas por a contratese, para que o lector, en algún caso, poda saber e poda contrastar, e poda, de alguma forma, crear a súa propia idea. De feito, e isto prácticamente non sabe moita xente, a minha primeira biografía, eu, un dos pilotos máis, ou un dos afaros máis bonitos que me hicieron nunca, foi un alumno da segunda bacharelato máis unha fea, ás 4 da mañá, entón, creíño, non? Era ás 4 da mañá, entendedes? Entón, eu creíño como un momento de sinceridade, dese rapaz, e dixendo que o que máis me gustaba nas miñas clases era que era capaz de ver un problema desde diferentes perspectivas, incluso desde perspectivas opostas. E eu estaba empezando a escribir a biografía de Manuel Antonio, e supoño un pouco de narcisismo, non sei como decirlo, tiene unha flash de que debía escribir así a miña primeira biografía, a miña primeira estructura da biografía, era contada en capítulos alternos, no que nunha era escrita por un biógrafo totalmente partidario de Manuel Antonio e, por outro lado, era un biógrafo completamente contrario a Manuel Antonio, tanto desde o punto de vista biográfico como desde o punto de vista biográfico como desde o punto de vista salieron de 450 páxinas e era probablemente moi confusa para o lector. Eu creo que existía un lector que lle gustaba un pouco ese tipo de xogos para que gustar e foi tamén a mí esta estructura que a verdade estou moi contento de cambiar su Esa sería unha biografía hegeliana. E esta é a síntese, esa solución de dúas. Pois eu agora A síntese. Despois, como enfrentarme a Manuel Antonio? Bueno, hai tamén un montón de problemas que se poderían tratar. Eu intentei ter unha visión, non sei se moderna ou moderna, non? Eu creo que para coñecer unha persona, basicamente, encontra tres elementos. O primeiro, o elemento xenético, o segundo, o elemento ambiental, sí, o que é a chamada circunstancia, que é un medio de circunstancia. E o terceiro, é máis importante desde o meu punto de vista, que é o sistema de historia personal, é dicir, como nós nos enfrontamos ao mundo, como nós nos enfrontamos aos xenes e como nós nos enfrontamos á circunstancia. Unha persona, eu como profesor, podo dicir que nunca vas a acabar filosofía e esa persona pode dicir, mira, agora vamos a demostrar que sí ou podemos jugar. Esa é a historia personal. É como nos enfrontamos ao mundo no que vivimos en función de determinadas circunstancias. E aí é a clave que eu creo onde está realmente o interese dunha biografía. Vos diredes, un análisis xenético de Manuel Antonio, é posible ser un análisis xenético de Manuel Antonio? Evidentemente sería posible, non? Sería posible. Non é o caso, evidentemente, porque non temos datos. A que chamo que análisis xenético? Evidentemente, o análisis xenético refire as tendencias psicológicas que se poden desprender de onde? Evidentemente, as tendencias psicológicas que marca a vida de Manuel Antonio son moi claras e moi profundas. E iso só se pode entrever a partir da súa historia, das cartas. E aí hai unhas tendencias moi claras. Cales son as circunstancias? Rianxo, Casados, Santiago, Vigo, vamos a entrar agora, se non semos demasiado. Pero o máis curioso de Manuel Antonio, e aí quería troncar un pouco o que decía antes Carlos sobre a señalidade
familiar e todo eso, o máis importante para Antón é a historia personal. E a historia personal é moi curiosa porque é unha persona, incluso Antón, hoxe me preguntaba por teléfono, me decía, pero como podía decir iso de Ferrentlan? Como podía decir iso de Rosalía? É dicir, sorprende realmente que un rapaz de 22 anos, 23 anos, nesas circunstancias, non? Pose tan atrevido e tan usado. Que había aí? Eu creo que aí está precisamente a historia personal. E aí é onde realmente eu tive unha gran revelación, unha gran revelación. Tuve dúas grandes revelacións para escribir a biografía, unha sobre a obra poética, sobre o Carlos Castro, pero non hai que venir a preguntárseme como era capaz de descifrar todo iso, se foi poder contestarse despois. E a primeira e máis importante revelación que tive foi precisamente sobre a historia personal, e foi lendo algo que hasta agora se dou pouquísima importancia e que para mí é decisivo, non? De cando levo as cartas de Manuel Antonio Camoza, quedo absolutamente impresionado. Quedo impresionado porque e descubro que aquele é realmente Manuel Antonio Camoza. Esa é a historia personal de Manuel Antonio. E é exactamente o contrario, a antítese de Manuel Antonio, a visión que temos de Manuel Antonio, como agotaba, todo cambiante e todo eso. E a partir de aí, a partir precisamente das cartas, dese momento tan íntimo, no que ele se extrae de unha forma e se sincera, de unha forma absolutamente moi clara, é onde eu descubro que esa historia personal é unha máscara, que é unha ficción, que é unha forma de enfrontarse ao mundo tremendamente ficticia, froito de moitas circunstancias psicológicas que non podemos agora, pero que digamos que é o trasfondo sobre o que está escrito a biografía. Por último, sobre isto non vou dicir nada máis, senón estamos tendo tamén demasiado. Para mí era tamén moi importante, eu li na crítica que eu non se diz hoxe, pero li na crítica de unha biografía aparente. De feito, eu tiña certo temor, non? Antonio Vito, meu fillo, non? De feito, Carlos falaba do tipo de biografía na que eu tiña como referencia. Eu tiña fundamentalmente como referencia, a miña referencia a nivel biográfico, a nivel, digamos, lo que é o paradigma biográfico, teño como referencia a este. Que este é un diálogo que me parece fundamental. Facía biografías e únicamente se preocupaba daquilo polo que esa persona merecía ser recordada. Pareceme genial. ¿Sí? Entón, eso a mí evítame, por exemplo, moitísimos datos, accesorios que fun eliminando, que non aparecen aquí, porque fundamentalmente o meu interese como biógrafo, conectado co punto de vista psicolóxico, é por que merece ser recordado este hombre? Por que merece que eu agora, non 100 anos despois, eu lle dedique 2 anos da miña vida a estudiar, a analizar, a meter na miña cabeza? Por que permito que é certo que pasa que esta persona, Manuel Antonio, me secuestre a mí emocionalmente? Sabe, por exemplo, hoy en día, sabe que Franco Faustino me recomendan como Manuel Antonio, lo que xe de cabeza Antonio Manuel, porque era tan a referencia que tiña aí na cabeza que se dan sempre decía, boa, a escribir a Manuel Antonio Manuel. Porque é realmente un secuestro emocional. Por que merece este hombre ser recordado? E eu tenho clarísimo. Manuel Antonio merece ser recordado desde o meu punto de vista porque era tratado. Entón, a clave fundamental de todo o libro é que a Castro, o libro para mí, eu digo un libro que é unha das mellores obras da literatura universal, pobre mí, non tenho competencia para decir tal cousa desde un punto de vista académico. Evidentemente, el libro é un libro desde un punto de vista personal, sino un libro desde un punto de vista académico. Entón, toda a obra está fundamentalmente baseada. Eu tiña dúas opcións, dúas posibilidades para construir esta segunda estructura da obra. A primeira era, que foi o primeiro que me deu a cabeza, supoño que foi inercia intelectual, a primeira, digamos, estructura que me deu a cabeza foi a mesma que Faustino Perón. Sí, Faustino Perón foi asesinado, Manuel Antonio foi asesinado, simbolamente, morreu con 29 anos, un asesinato, simbolamente. Sí, unha persona que morre con 29 anos é asesinado, simbolamente. Sí. Entón, había a posibilidade de comenzar con a obra. Ademais, agora repetir un dato que a algunas personas a mellor parece secundario, pero que a mí me parece moi importante, e algo tamén que Santos conta na nosa terra, que é o momento en que nos últimos días confesa. Nos últimos días que están agonizando, hai varias dúbidas, varias testemunhas sobre si confesou ou non confesou. Non? É algo moi importante tendo en conta a súa complexa relación co catolicismo. Entón, tive a opción de si empezar por aí.
Se empezaron un pouco pola morte, crearon unha especie de tensión de intriga desde o principio para atrapar o lector. Ao final decidiron que non tiña forza suficiente e optei por esta. E cal foi a estrutura que optei? Fundamentalmente, centrar en 4x4, intentar explicar 4x4 e ter moi claro que para entender de 4x4 era imprescindible entender a vida de un Antonio. Entón, o libro está fundamentalmente estruturado en 4 capítulos primeiros que van sobre a súa vida, eso lo podemos chamar xente, sí, sobre a súa vida. No primeiro capítulo falo sobre a relación canai, a súa infancia e a súa relación co catolicismo, o retísimo. O segundo capítulo fala sobre os amigos, é moi importante, sobre todo a relación con Dieste, tamén sempre tivo moi claro que a relación con Dieste era fundamental, e era un personaxe familiar. O terceiro capítulo é sobre a relación amorosa, tamén moi importante. O cuarto, aparte deixou a moza nunha circunstancia moi extraña, dicindo que quería muitísimo, bueno, aí tamén certas dúbidas. E o cuarto capítulo é o capítulo sobre a súa formación, sobre a súa formación intelectual, académica, como estudante e todo tipo de cosas. Entón, digamos que ese é o primeiro. O que nos permite é que, digamos, a estrutura, o tipo, digamos, de Manuel Antonio. E despois, a segunda parte, os 4 seguintes capítulos, son capítulos ideolóxicos sobre a ideoloxía de Manuel Antonio. Por un lado, o romanticismo, que xa se sinalaba antes, por outro lado, o nacionalismo, o independentismo, evidente, e por outro lado, as vanguardas. Son, digamos, as dúas macro confluencias que determinan o capítulo 9, que para mí é un capítulo fundamental e claro. Sí, a ese momento eu creo que Manuel Antonio é unha persona tremendamente inmadura, unha persona necesitada de afecto, excesivamente protegido, e nese capítulo 9 ele empeza un pouco o proceso de madurez, onde Manuel Antonio entra en unha profunda crise, a crise que provoca o manifesto Mascará, que non ten unha recepción moi negativa, a crise da Semana de Zapala, que provoca, descubre, aí é cando ele volve ao anarquismo, ele descubre na Semana de Zapala que aqueles membros da Semana de Zapala, coas que tiña tanta ilusión afectiva, reproducen de alguna forma nas diortas internas, reproducen de alguna forma que pasaba simplemente na época da restauración entre o bando liberal e o bando conservador. Entón, eso trae unha conmoción tremenda, algunos amigos incluso desertando, pasándose ao bando da ditadura, e iso provoca unha tremenda conmoción interna que fai madurar profundamente desde o punto de vista. É un momento, además, de mapa náutica, é un momento no que ele, náutica desde o meu punto de vista, ele lo tira máis, é unha afirmación que fai ele, non vai das súas cualidades, non ten interese en facer as prácticas, ningún interese en facer as prácticas, e nese momento que é un momento fundamental, é un momento no que só cabían duas posibilidades, que se te agrupase absolutamente ou que saíse airoso, que voase sobre si mesmo un poemario extraordinario que é o que levaba buscando como vocación desde había 10 anos, e ele, desde o punto de vista, consigue, e aí non se reivindica. E para que ese poemario extraordinario de 4x4 consiga reivindicar a súa vida, ele leva, desde o meu punto de vista tamén, a sorpresa da súa vida cando embarca na Constitución Galega. Embarca sen llame ningún, sin ninguna apetencia, e ali descubre, por fin, descubre o que son realmente os mariñeiros. Eu creo que o mundo intelectual non lle gustaba, era un mundo que non era natural para ele, estaba incómodo, estaba moi acomplexado, era unha persona que non tiña formación suficiente para estar nese mundo. Tiña unha visión dos mariñeiros do mar moi literaria e ali descubre realmente iso que se chama afectividade primitiva, non? Esa afectividade que necesitamos todos os seres humanos e que ven non ven dentro da literatura, sino que ven os primates incluso. E esa diversidade que lo tiene máis un poema precioso, non? Fala de esos primates, non? Esa recuperación dos primates ali, digamos, primates non me entenderá en máis sentido, evidentemente, estou referindo a esa afectividade que recorre o tempo, que é a parte fundamental dos seres humanos, o que todos tenemos. E iso descubre ali, que a él tuvo que ser unha extraordinaria revelación, descubre ali con aqueles mariñeiros, sin aquela circunstancia do mar, e é un home completamente feliz. De feito, é moi curioso contrastar as cartas antes de subir ao Constantino Caldera, as cartas que escribe despois de subir ao Constantino Caldera. Sí? Antes de subir ao Constantino Caldera, o mar non te interesa, non te interesa portar, e en tanto chega desde a primeira viaxe ao Constantino Caldera, incluso denuncia aos amigos que aquí, chaman continuamente para sair, non quere, a única intención que ten é ese ambiente afectivo que ten o mar. E nese contexto, esa afectividade, esa atmósfera de afectividade que consigue aí, tan íntima, tan primitiva, que ele dicía que era primitivista, non? Esa tan primitiva,
e que permite, desde o meu punto de vista, conseguir un poemario vanguardista que, todo o contrario, e é onde eu descubro realmente que esa atmósfera tan sorprendente empeza a entender. Aí é onde eu entendo que esa atmósfera de sinceridade non está disfrazada con as vanguardas, a linguaxe vanguardista, sino que é o contrario, sino que está anunciando as linguaxes vanguardistas por esa sinceridade. Pero escribe, porque ele estaba moito a retranca, estaba moito a ironía, escribe un libro irónico sobre esa situación. Non sei se me estou explicando, pero se non, tens o libro para e só me queda xa remato, pois non está tarde, non? E xa remato, desde unha pregunta, a pregunta que me decía Maite, non? Maite preguntaba un día a mí, non sei, porque a veces me ten as súas manías, non? Estupideces, en aquel momento non me contestei, eu creo que me dixen un barón xa. Non sei, e depois de pensando, cheguei a casa e dixen, creo que fui un pouco malentado con Maite, me fixe unha pregunta e se queda dixen que a contestar. Pero non sei, son manías que a veces non vamos a entrar agora aquí na psicología pura, non? Pero sí, Maite preguntoume como era posible que eu chegase a descodificar ou, de alguna forma, todos os elementos de cada marca, non? Unha precisión. Non se vou contestar calificando, porque é unha pregunta que non ten, digamos, unha resposta clara, non? Eu sí que Franco Grande, por exemplo, decía outro día, un artigo que escribiu de Galicia, decía que recomendaba, non? Que había que ler este libro, había que ler o capítulo 10, un capítulo que eu estou especialmente orgulloso, de que tiene moitas dúbidas a hora de escribirlo. Decía que era unha institución intelectual apasionante, moi recomendable, ler o libro con de 4 horas. É dicir, eu fago aquí, digamos, un análisis de todos os poemas do libro, non? E ele decía que era unha viaxe intelectual apasionante, non? Pois ter o libro e ao mesmo tempo a miña explicación. Esa non é a miña intención, porque é completamente comprensible, completamente loable e cada un ten a súa forma de enfocarse a novos poemas. A miña intención é ir ao contrario. E digo que, por exemplo, a mí non me gusta. Por exemplo, que se deben aos nenos os museos, el profesor está indicando onde deberían ir. E a mí parece moi importante que os alumnos de información, que na clase teñan información, que na clase se enteren, que despois ten os museos, que paseen por os museos, como pasean por a Ribeira de Rianxo, como pasean por o parque. Porque non hai sentido que decirle que tienen que pillar e que non tienen que pillar. Se non queren pillarse, por ir. O que se pixen, o que se tienen que pixar. Eu este libro, por exemplo, que é un pouco intenté por todos os medios non utilizar palabras como creacionismo, como filozoismo, como comunismo, non porque as análisis desde ese punto de vista dos poemas desentralitas é outra dimensión, pero non é a minha dimensión. Entón, eu o que recomendaría, contrariando isto a Franco Grande, que sería o libro, sería, se apetece ler todos os poemas, e despois amarse disso serían os poemas. Eu que non quero de novo determinar, dictaminar, dirixir a mirada de tempo, porque senón sería evidentemente un problema. Con isto, por min, non máis como me separaría demasiado, escrito de unha dúbida, unha pregunta, ou algún comentario.